Un bo número de persoas, fundamentalmente militantes e simpatizantes do Partido Socialista, asistiron ao acto de presentación do novo candidato desta formación política á alcaldía de Boiro, Xosé Ramón Romero. Ao acto asistiron o secretario xeral dos socialistas galegos, Gonzalo Caballero, e o responsable provincial da formación, Valentín González Formoso. Os dous destacaron a valía de Romero e o feito de ter dado un paso adiante e querer liderar o proxecto socialista no municipio. Eu estou encantado de estar esta tarde aquí en Boiro para trasladarche todo o apoio do PSDG, de todos os socialistas galegos, para recoñecer a túa capacidade, o teu compromiso, para poñer en valor que alguén novo que ten a súa vida asentada, resolta, cunha capacidade emprendedora ao marxe da política, que dé un paso adiante para se comprometer cun gran partido que necesita a incorporación de moita xente como Martiño. Dun gran partido que quere construir un país mellor, unha Galicia mellor, un Boiro mellor. Poñémonos a disposición de Martiño, do seu plan para Boiro, da súa mellora de infraestructuras que ten na cabeza, por suposto pedirvos que vos sumedes este proxecto, que aportedes, que a suma de as vosas aportacións vai a facer que Boiro outra vez e o Barbanza outra vez respire socialismo, respire socialdemocracia. Moitísimas gracias. Ánimo, Martiño. No seu discurso, Xosé Ramón Romero explicou as razóns que o levaron a presentarse e da necesidade dun cambio de rumbo na alcaldía para poñer a Boiro no lugar que realmente se merece. Vamos a apostar polo empresariado. Esta vai ser unha das nosas prioridades, porque se no concello hai traballo, hai vida. Se non hai traballo, é un pobre morto, onde os nosos fillos, os nosos netos teñen que marchar a outros lugares a buscar o seu futuro. E que o equipo que vamos a formar, o Partido Socialista de Boiro, vai a traballar a reo para que este pobo teña futuro. Por Boiro, amigos. Na súa intervención esbozou tamén algunhas das liñas mestras do que será o seu programa de goberno, que se incluirán no proxecto Boiro 2020-2030, con especial relevancia no emprego, na cultura, na educación e no deporte.